Bo día. Imos realizar o sorteo dos cruces da segunda división mini para xogar as finais na Estrada esta fin de semana. Hai 8 equipos clasificados, co cual, tanto en mini femenino como en masculino, hai unha delegación que ten 2 equipos. No caso do mini femenino, que comezamos agora, é a delegación de Coruña. Evitaremos que coincidan estes equipos no cruce, co cual, si por casualidade no último encontro coincidirían os dous, cambiaremos o visitante do partido anterior. Vale? Os equipos clasificados serían Xuven Cambados, Betanzos, Santa María do Mar, Tirso de Molina, Oso Blanco Sarria, Vedruna, Cluny Blanco, e Colexio Mariano. Iremos quitando por orden e iremos completando os cruces. Os dous primeiros farán o primeiro cruce e así sucesivamente. O primeiro equipo do primeiro cruce sería Oso Blanco Sarria contra Coruña Interiores Santo Domingo de Betanzos. O segundo sería Santa María del Mar contra Colexio Mariano. O terceiro, Cluny Blanco contra Vedruna. E o último cruce, Xuven Cambados contra Tirso de Molina. A continuación xa faremos tamén o mini masculino. Neste caso, a delegación que ten 2 equipos é a de Santiago, e o sorteo faremos igual. Se nos coincidisen os 2 de Santiago no último partido, cambiaríamos o visitante do anterior. Os equipos son Estudiantes R, Esclavas Cormoráns, Pontumio Montebreamo, Burela Academia Mariña, Edo Blanco Amor Prácticas, EDM Ames Bertamiráns, Camiño Inglés Obradoiro Oroso e Salesianos Vigo B. O primeiro cruce sería Burela Academia Mariña contra Camiño Inglés Obradoiro Oroso. Segundo, Edo Blanco Amor Prácticas contra Estudiantes R. Terceiro sería Esclavas Cormoráns contra EDM Ames Bertamiráns. E o último cruce sería Pontumio Montebreamo contra Salesianos Vigo B. E con esto remataríamos o sorteo.